día, compañeiras e compañeiros. Atopámonos no buque Ángeles Alvariño en pleno océano Atlántico. Sabíades que os océanos son grandes masas de auga que separan os continentes do noso planeta? Neles hai un mundo repleto de vida, tanto de animais como de plantas. Ángeles Alvariño, en realidade, non foi un barco. Foi unha científica galega que se dedicou a estudar os océanos. Foi unha das primeiras científicas en darse conta do cambio climático. Entre as súas investigacións está o descubrimento de 14 especies de animais moi pequenos que están na superficie da auga do océano e que son moi importantes para outros animais máis grandes. Uns animais que forman parte do zooplancton. A vida nos océanos está en risco, sobre todo con a contaminación. Unha das primeiras formas a través das que se contamina o océano é cos vertidos de aceite ao mar. Pero como chega ese aceite ás costas? Chega de moitas formas. Ás veces por fugas de petróleo do combustible dos barcos. Outras veces por vertidos que fan as engastais ao mar. E moitas veces por as tuberías das nosas casas, cando tiramos aceite por os fregadores. O aceite nos océanos provoca que haxa menos oxígeno na auga e tamén que non entre suficiente luz. A continuación, imos a explicarvos a través deste experimento o que ocorre cando chega o aceite ao océano. Adiante, compañeros e compañeiras!